Ribeira xa quenta motores para a cultura, o Auditorio Municipal acollerá o Marzo de Espectáculo, cunha programación variada que mestura teatro, comedia e propostas escénicas para todos os públicos. A iniciativa foi presentada hoxe e inclúe funcións todos os venres e sábados do mes, con sesións de 8 a 9 da noite. A programación arrancará o 28 de febreiro coa obra O Mundo ao Revés e continuará durante todo o marzo con títulos como Comedia Bífida, Terapias Alternativas ou Yerma. Pezas de grande diversidade que van dende a comedia ao drama, e todas tamén de balde. Serían títulos clásicos como Yerma de Federico García Lorca ou Comedia Bífida de Núñez Singala, entre outros moitos nombres. Os venres estarán reservados para espectáculos como Contos Colorados, coincidindo co Día da Muller, Enredada, Chistes que foron contos ou Sexo seguro, seguro. Haberá humor e monólogos humorísticos de persoaxes da escena humorística galega de primeiro nivel, todos eles de balde. A parte do Venres 6, comenzaremos o Venres 13 de marzo con Enredadas, de Leti da Taberna, unha monologuista moi famosa, colaboradora da Televisión de Galicia. O Venres 20 de marzo, Chistes que foron contos, de Abelino González. E pecharemos o ciclo de monólogos co Venres 27 de marzo con Sexo seguro, seguro, de Malala Ricoi. Dende o Concello destacan que a entrada será gratuíta ata completar aforo, co obxectivo de achegar a cultura a toda a veciñanza. Recoméndase acudir con antelación, xa que as portas abrirán unha hora antes de cada función. Os espectáculos están recomendados para maiores de 13 anos. Está orientada fundamentalmente a un público maior de 13 anos, pero é unha variedade, como antes dixo a concelleira Ana Barreiro, en distintos estilos de arte dramático, e ademais o que nos vai a permitir é cubrir un pouquiño esa demanda que nos fai a cidadanía de que tamén o teatro aficionado veña ás tablas do noso auditorio municipal. Desta maneira a Concellería sigue nesa línea marcada de apostar fortemente pola diversidade de espectáculos dentro do auditorio. Ribeira aposta así por un marzo cheo de artes escénicas, humor e reflexión, consolidando o Auditorio Municipal como un dos principais referentes culturais da comarca.